da meteoroloxía está sempre presente ao longo das nosas vidas, está presente sempre. E dentro da producción musical existen compositores nos que de algún xeito as súas obras tamén levan nomes de fenómenos atmosféricos. Os imos ver dentro da composición musical dúas obras clásicas. Hai títulos referidos a meteoroloxía, obras modernas, cancións modernas, cancións antiguas, pero os imos nos centrar en dúas obras clásicas de dous compositores moi coñecidos. Sona vos o nome de Beethoven? Sí. E de Strauss, por aquelo dos valses, sí, tamén. Bueno, pois imos ver, mencionar dúas obras destes dous compositores. Empezamos por Beethoven, que un pouco é anterior a Strauss, e entonces, bueno, dúas palabras sobre Beethoven, decirvos que é un compositor que naceu na época de Mozart, un poquinho despois de Mozart, e el medrou co problema de que o pai quería que fose igual de neno prodixio que Mozart. Entón pasou toda a súa infancia traballando co piano, horas e horas estudiando piano, o pai non o deixaba salir nin a xogar. E bueno, de todos os xeitos hubiera saído un geno igual porque foi un xeno, non? E o problema que tivo Beethoven, bueno, foi arrastrando este problema ao longo da súa vida e a súa personalidade foi un pouco complicada. Tiña un temperamento complicado que despois sufriu unha sordeira importante, acabou xordo. E a pesar de ser xordo, pois fixo composicións fantásticas. Unha delas é esta que imos ver hoxe. Esta sonata, unha sonata é unha obra musical composta de varios movimentos, como tres partes. Nos imos escoitar un anaco da primeira parte. É unha sonata para piano que temos o nome de A Tempestade. Imos escoitar o primeiro movimento, un pouquinho, veremos que empeza así suave, e logo hai un par de veces que se toca así moi forte, e bueno, temos o menor de A Tempestade. De acordo, entón imos... Strauss é unha familia moi grande de compositores. O pai era Strauss e logo tivo varios fillos que tamén son Strauss e que se dedicaron á música. Nos imos falar solamente de Johann Strauss, fillo, que é o fillo maior de Johann Strauss. Un lío, todos Strauss. Bueno, pois Johann Strauss, fillo, ainda que o pai non quería que estudiara música, sendo o pai músico, o pai non quería que se dedicara a música. Entón, de feito, rompeu un violín que tiña, entón o día seguinte era e mercoulle outro violín, empezou por 6 anos a asistir a clases a casa dun amigo, porque en casa non podía estudiar, e entonces como facía este neno para pagar os estudios de música? Bueno, pois el, o que ia aprendendo, enseñaba a outros nenos que lle pagaban. Entonces el, cos cartos que cobraba dunha clase, pagáballe o seu profesor. Entendedes? Esa con 19 anos pois formou unha orquesta importante e bueno, era dun carácter así moi alegre e entre outras composicións pois fixo polcas e valses e moitas máis obras importantes. Nos hoxe imos escoitar, porque ten relación o nome coa meteoroloxía, unha que temos sobre unha polca, que un tipo de baile así moi alegre do século XIX de Centro Europa, que se titula Bajo truenos e relámpagos. Entonces, imos a poñer un pouquiño tamén, é moi alegre, e nada máis, que escoitedes un pouco.